Marcadores finais. Como quedarían despois da hallada? Aí os vemos. A ver quen pilla o bote. Elena remata o seu primeiro programa con 79 puntos, Filipe 53 e Begoña 83, novamente, vencedora. Begoña, parabéns. Grazas. Outros 250 euros, sumas 1.375, nun anaquiño, a pillar o bote. A ver. Noraboa, Begoña. Elena, 150 euros, os primeiros, e haberá un segundo programa. A ver. Queremos que fales máis no segundo, eh? Noraboa, Elena. Filipe, ata aquí chegou a experiencia de Como Gallo, que tal foi? Moi ben, moi ben. Tiñas 150 euros o primeiro programa, e non só iso, este agasallo para que poñas na mesiña de noite. Imoslle mandar unha restra de relatos que escribiu Antón Ribeiro Coello e que titulou A sombra dos bonsais. Jorge está á sombra de non sei que. A pouco máis ten que vir a Elena a recuperarme. Bueno, espero que despois viña a recuperarme un pouco. Sí, precisamos axuda. E tamén precisamos concursantes, como unallo@crtvg.es. Ben, xa pasou. Filipe, o momento da túa despedida, podes agora saudar a quen máis che preste. Pois nada, saúdo a miña familia, a miña irmán, meus sobrinhos e a toda a xente que por aí diante do país coñezo que está dicindo que burriño este rapaz coas ristas e restras. Iso nada, de burriño nada, iso o pabillón moi alto. Bueno. Graciñas, Filipe, un placer. 11.900 euros temos de bote en Como Gallo. Será quen Begoña de pillalo? Imos velo. Begoña, agora sí, toca poñerse serios, que son 11.900 euros. Saberías dicirnos, Begoña, en que ano aterrou o primeiro avión en Galicia no Monte do Toxo, en Lalín? Bueno, como non son de Lalín, non o sei. Pero vou aproximar así, por dicir unha, 1930. 1930, di Begoña. Ai, Dito que sí. por pouco. Bueno, Réstalle 3. vale. Pero vémonos no vindeiro programa. Vemos. Non nos despedimos aínda, Begoña. Foi no ano 1927, exactamente o 23 de xuño. Ese día aterrou en Lalín, pero despegou de Monforte de Lemos, pilotado polo aviador lalinense Joaquín Loriga despois de facer o seu histórico raid Madrid-Manila. Así rematamos, pero non perdan o vindeiro Como Gallo, que o bote ascende a 12.100 euros. Non o perdan. Ata loguiño. Que cada tarde queres repartir ata 50.000 euros. E hoxe temos conosco a dous amigos, un ben de Carballiño e outro de Cervantes. Son Javi e Roberto. Adiante. Que tal, Roberto? Que tal, Javi? Tomade posicións. Javi e Roberto, Roberto e Javi, dous amigos que un era de Carballiño, Carballiño eras ti, non? Sí, son de Carballiño. Roberto. E de Cervantes, Sí, Javi. É como, bueno, de Carballiño a Cervantes ainda hai unha tirada Importante, bastante longa. sí. Como vos conocedes? Onde coincidistes? Pois na universidade, en Coruña. Primeiro ano, Sí. na residencia universitaria, coñecímonos ali. Sí. Na Zapateira, por ali arriba, Sí, entón. sí. E que estudiabades por ali? Ainda seguides estudiando? Ainda Sí. seguimos aí. Intentámoslo, polo menos. No caso de Roberto, Eu arquitectura. ui, é que estudaba moito. Bueno, teño ali para non me aburrir. E non 10 panos? Sí, le teño uns cuantos. Cantos levas? Podes saber cantos levas? Levo 3. Levas 3, bueno, arquitectura. Levo 3, pero xa quedou uns cuantos. Sacala en 6 tampouco está tan mal, nin en 7. Ou canto estaría ben? Estaría perfecto en 6. En 6 estaría moi ben. Sí, pero non vai ser. Non vai ser, ya vamos avisando a familia de casa que o tomen con calma, que o tomen con calma. E no caso de Javi, Eu Dereito e ADE. dereito a esa doble titulación, non? Sí. Estás acabando xa ou... Eu estou en terceiro. Estás en terceiro, e iso que 4, 6... 6. 6 anos tamén? Sí. Bueno, pois a ver se acabamos aí En 6 firmaba. en 3 aniños máis, Sí. o rematamos en 6. A ver como rematamos hoxe o programa coas bonecas. Esperamos un final feliz, que nos gusta a nós. Eso quere dicir non tocar as baleiras ou tocalas moi ao comezo, e despedirnos se pode ser con esa boneca de 5.000 ou ca dos 10.000. En total temos dentro, como sabedes, 22.000 euros en premios, pero xa facemos perfecto. Contestamos correctamente as 8 preguntas. E abrimos todas as bonecas sen pasarnos, sen dar con ningunha baleira, levarían máis do dobre, levarían os 50.000. Que isto, verdad, dous rapaces
en época universitaria, metelle 50.000 euros nas maus. Peligro. Peligro. Ojo barro, que diría outro. Ojo barro. En que os gastaríades vos? Queríamos ir a Polonia, pero se conseguimos máis diñeiro, pois tenemos que pensar. A Polonia. Sí, ir a visitar a la zona, Está ben. ir a zona de Varsovia e Cracovia igual tamén. Cracovia dicen que é moi bonito. Cracovia e Varsovia. Estuaste xa por ali ou aquí? Non estivemos, pero como din que é bastante barato, para sair de festa e demais. Como din que é barato? Pois ali con 50.000 euros vamos fartar de sair de festa. Vamos, vas tardar moito tempo en gastar os cartos sempre cando non fallemos preguntas, porque se fallamos algunha das preguntas... E se abrimos unha matruxa baleira... A ver se libramos deles, a ver se non hai choculús. E Javi e Roberto marchan aquí con cartiños. Aquí comeza o Ti Verás. Primeira matruxa, con cal comezamos? Tiñamos pensado a 3. Sí. Número 3. Xa ben decidido. Cavilada da casa. Marcámola. O que ainda non coñecemos son as categorías. Ímolas ver. Tocou Polonia, parece que foi Dios. Fútbol galego, universidade, moita festa, grupos de música, larpeiros, identidade, corpo humano, arquitectura e medidas. Primeiro as dúas que vamos descartar. Vamos descartar dúas. Medidas. Medidas, nada. Sí. Medidas fora. Sí, xa ten mala pinta. E outro xa pensaremos. Medidas de momento De non. momento medidas non. Entón, collemos... Corpo humano. Va, veña. Corpo humano. Corpo humano. Sí. Comezamos por aí. Non sin antes recordar os comodíns, temos 3, xa sabedes. Contades co de botar un ollo, contades tamén co de consulta, se queremos empregar na última rolda o do raio X, temos que chegar con 5.000 euros ao final da rolda número 4. A ver se deramos feito. Imos coa primeira pregunta. Un urólogo encárgase das doenzas que afectan o aparato locomotor e as articulacións. É certo ou é falso? É falso. Pois non sei moi ben, eu. Se tú dices que é falso así con tanta seguridade... Sí, é falso. Javi está seguro, do... Eu... non sei tan... Ti Roberto menos. Nah. Eu estou... Vou depositar a miña confianza nel. Tu Roberto nunca fucho urólogo? Non. Non. E ti Javi? Non, pero... Pero tes coitado? Sí. É pa que vale un urólogo? Digamos que finamente encárgase do aparato reproductor masculino. Do aparato reproductor masculino. Este é un problema por... Pero con aparato locomotor e articulacións. Falso. Falso. Non é unha articulación o aparato locomotor... O aparato locomotor, Perdón. Dixo tan finamente que se me foi. Eu diría que O aparato reproductor masculino... Articulación hai, eu... Bueno. Ti fala por ti, Roberto, ti fala por ti. Ti fala por ti. Hai articulación ou non? Ti como ves? Non hai articulación? Non. Por agora. Que se saiba. Que se saiba, non. E aparato locomotor tampouco hai por aí, non se refire a eso, non? Bueno, pois marcamos o que vos queirades. Certo ou falso? Falso. Falso. Pois dixeron falso. Será falso. Pois claro que é falso. Sí, señor. Como ben sabía aí Javi, o urólogo encárgase de todo o que afecta aos aparatos xenitais masculinos, o aparato xenital masculino. O que se encarga do aparato locomotor e das articulacións é o reumatólogo. E agora ya tardedes moito tempo en ver a calquera dos dous, tanto o urólogo como o reumatólogo. Matruxa número 3, empezamos por ela. Apertamos o botón? Aí. Apretamos logo. A ver, Habrá que apretar. Ten cartos. Damos de hoy. Sí, outro polo menos. Bueno, contentos hainos, pero queredes máis, non? Xa Sí, pola cara... Hai que dar aí. Queredes ver a boneca 2000? Sí. Pois a ver se está aí. Aí está. Sí, señor. Vamos a ir xogando.
Que podemos dar outro? Sí. Hai 1000 euros. E Javi, no claro, ainda non acabou de asomar a boneca verde, xa di en plan, pa adiante, pa adiante, pa adiante. Sí, sí. Hai que ir por os 2000. Imos logo? Sí, eu creo que sí. Dalle aí. Pois sorte. E haino! Ben, ben. Vamos a tope. A ver, o objetivo é conseguir na cuarta, conseguir ter 5000. Entón, se nos plantamos agora, faríanos falta polo menos acertar outras dúas máis e conseguir en cada unha 2000 e outra 1000. Sí. Podedes ir aos poucos, de 2000 en 2000, ou podemos intentar cazar a 5000 ou a 210. Sí, deixámoslo así, que temos tempo de conseguilos nas siguientes rondas. Vamos de pouco en pouco? Sí. Sí. Tamén pode haber aí 10.000 euros e deixar 8.000 na cuneta. Non vamos a acertar 7 seguidas. Non? Como vos queirades. Plantamos entón? Sí, plantamos aí. Pois inauguramos a banca con 2.000 euriños. Aí están. E gusta empezar inaugurando a banca con cartiños no peto. Parece que é como comezar co pé dereito sempre e cando non haxa moito máis dentro desta boneca. E non hai máis! Bueno. Imos camiño dos 50.000 euros. A ver que pasa na rolda número 2. Traíamos pensada a 6. A 6? Sí. Para gastar xa ahora, non? E saiu ben a primeira. Bueno, pois seguimos toda esa folla de ruta, a ver que tal se nos dá. Número 6. De pregunta que vos apetece. A ver. Medidas xa deixamos que non collamos. Non. Identidade, descartámosla tamén. Sí. Bueno, larpeiros tú controlas. Larpeiros. Eso. A ver, de comerse algo, pero... Comerse algo. Sí, A ver, de Polonia tampouco nos sobramos moito de coñecemento. E de grupos de música tampouco. Entón, esas tres hai que agora. O Polonia, o Larpeiros ou grupos de música. Pois agora de larpeiros. Igual é que menos sabemos. Marcamos larpeiros logo? Marcamos larpeiros. Marcamos larpeiros. Imos ver. O programa Larpeiros leva emitidos máis de 300 episodios. Será certo ou será falso? Pois a ver. Temos pensado que este ten en torno a 200. Ou ti verás. Larpeiro leva emitíndose máis tempo. Eso seguro. Leva. Sexa dito que eu nunca vi o programa. Non, eu tampouco sigo moito, pero... ten pinta de ter máis de 300. Emítese todos os días? Como este? Este emítese... Non, eu creo que é unha vez á semana. Claro, é o que os iba a decir, Larpeiros emites unha vez á semana, normalmente os martes. E este levar... programa é un programa diario, tampouco vale para comparar... Tería que levar 6 anos, porque ten 52 semanas o ano. 6 anos. Podemos usar como de consulta do público. No. Igual a rolda número 2, igual é moi cedo. Non, xa descartamos. Sí, Aquí igual podían saber de Larpeiros, pero... 6 anos, teria que levar desde 2012. Eu creo que... Eu daría certo, pero tampouco sei certo. Tampouco sei con certeza. Eu sei que leva bastante tempo emitíndose, entonces... A ver se refresca a memoria co cabeceira de Larpeiros. Aí está o inicio do programa que nos traen cada semana Benigno e compañía. Benigno Campos, Adrián... E toda a tropa dos Larpeiros. Me parece unha animalada, Eu fai 6 anos estaba... En cuarto de ESO, Que bonito, mandamos un saúdo aí aos compañeros de Larpeiros e a ver se lle dan un pouco de sorte aquí a Javi e a Roberto. Temos que marcar o certo ou falso. A ver... Eu diría falso, pero el di certo non o sei. Pois os dous ten razón. Seguro tampouco sei. Eu sei que leva bastantes tempos emitindo. Tú bótalle que ten que terse emitido cando ti empezaches a estudar en Vigo o ciclo. E pode ser moi fácil. Dalle certo. Vos diredes. Por da galega son moito de seguir as tradicións. Eu marcaría certo. Pois marca certo. Marcamos Hai certo. épocas. Certo, entón? Certo. Lea máis de 300 episodios. Certo. Va. Dixeron certo. Dixeron certo. Ahora Leo son Larpeiros. 999. Ora dis que non. Non, está ben. Seguimos cosí, non? O dixímolo ver.
Claro que sí! Moitos máis! Larpeiros leve emitidos máis de 360 capítulos, aparte dos especiais, por exemplo, como os de Nadal. Así que, bueno, que sigan os compañeros de Larpeiros acompañándonos cada martes, e nós a ver se seguimos engordando a banca. Temos 2000, e que haberá nesta número 6? Apretamos? Aí, apretamos logo. Non tiña nada. Quedámonos a cero. Había 2.000 euros, pero... apareceu o Chocolú, 2.000 euros para a barredura. Ainda nos quedan 2 roldas para chegar ao comodín do Raio Xe. Temos que conseguir, xa sabedes, 5.000 euros en 2 roldas. Imos pola número 3. Donde pode haber 5.000 euros? Que non sabe. Iremos pola... No, sí. Pola número 9. Está aí un Marcamos pouco... a 9. E de pregunta, que vos apetece? A ver, ou Polonia, ou moita festa, ou grupos de música. Polonia, moita festa. Xa levades idea, non? Do que queres fazer ali. Non, xa... Sí, sí. Bueno, algo de cultura habrá que... Tamén, tamén. Sí, Algo habrá que complementar. Collemos grupos de música, está así un pouco máis floxo. Sí, que non temos moita idea. Sí. Grupos de música? Sí, imos coller grupos de Grupos música. de música. Pois marcamos grupos de música. A ver o que hai aí. Antes de cada concerto de Los Suaves, soa unha peza de música clásica. Será certo ou será falso? Unha vez. Difícil vexo isto. Gustamos os Suaves? A ver, Sí. coñezo así algunha canción e tal, escoitos a veces, pero os concertos nunca fun, non sei moi ben... Nunca foste a un concerto de Suaves? No. Hai que dar un poucos concertos, a verdade, non... Xa, non sei. Foi un grupo que... Traballaron dá moitos xusto. concertos, non? Sí. Mira, a verdade, pois non sei como empezan o que é o concerto, non sei. Non sei o que estamos dicindo. dicindo. Xogar así... Acerto. Non dicimos que toquen eles tampouco, non dicimos No, que xa, colla xa. José un violín Xa. e empeza ali a tocar. No, eso xa va- Dicimos que soa. A ver, tendo en conta que soy un grupo algo extravagante, Algo extravagante. e que as preguntas do programa doitan ser dese estilo. A vos pega, vos, que antes de cada concerto do Suaves, un grupo aí de rock durete, que lle mete música clásica. En plan irónico. En plan irónico. Pode ser moi Pois non fácil. dimos que meta unha de Metallica porque lle guste, dimos que mete música clásica. Sí, Vale. Pode ser. sí. Pedro lóxico. E damos. Bueno, lógico dentro desa... Lóxico dentro do absurdo. Dentro da ilóxica. Sí. Unha lóxica absurda, pero lóxica, ao fin e ao cabo. Sí. Bueno. Que marcamos entón, certo ou falso? Marcaremos certo, lo. Certo entón? Sí. Sí. Pois din certo. O público marcaría certo. O público sí e no. Aí Dividido. un pouco de todo, un quizás. Quen ten razón? Pois sí que é certo. Sí, señor. Esta é a música que soa case un minuto dun dos preludios de Liszt, Franz Liszt, o compositor clásico, e logo deste remate aí en alto, empeza a cañón aí, pois, Josi e compañía. Non adiantan empezar ca Dolores, pero logo de Franz Liszt arrancan sempre co seu show o mítico grupo Ourenzán. Bueno, a ver se reinauguramos a banca nesta rolda número 3, Matruxe número 9. Apretamos. Apretamos aí. Algo hai. Agora hai que dar outra vez. Intentaremos ir polo comodín, así que... Pois hai que seguir abrindo ata os 5.000, polo menos. Polo menos. Ánimo. Vamos lá. Hai 1.000 euros. Vale, vale.
van a ver a 2000? Home, Poder pode saber. Tamén pode non haber nada, pero... Vamos, se queredes, como din, o arriscamos nesta ou na que ven. arriscamos. Dámoslle nesta outra. Sí, podemos lle dar. Sí. Dámoslle? Sí, dámoslle outra vez. Número. Estamos máis preto xa, Estamos aí a un chanzo. Unha de 2000 está a baleira, dúas de 2000 teñen algo máis. Pero fa nos falta 5000. Probabilísticamente, Que nos quedan? hai unha de 3 que... O máis probable é que haxa algo. Porque 2 de 3 teñen algo. Tomamos a abrir. Queres dar outra vez? Sí. Vale, pois veña. Téñeno claro. Para adiante. A ver se o sabe. Valeu. Aí está o que íamos buscando. Queríamos 5000 euros, témolos na man. E xa fan os dous o final de que nin Javi nin Roberto e expica o Nick e agora de ir polos 10.000. Nada. Non vos chamou ninguén para abrir unha vez máis, non? Nin gastar o comodín de botar un ollo. Nada, hai tempo a gastar. Hai tempo a gastalo. Sí. Pois esperemos non deixar 5.000 euros na cuneta. Plantámonos entón con 5.000. Con 5.000. Con 5000. Reinauguramos a banca o grande. 5.000 euros. A ver se hai sorte e só ten 5.000. E non ten máis! Perfecto! Esto colle moi bo color. A ver que pasa na rolda. Número 4. Ben, fixemos o máis difícil, rapaces? Sí. Temos xa os 5.000. Non collamos a baleira e acertemos a pregunta. Vamos alá. A ver, poden estar as dúas baleiras xuntas, pero é o menos probable. Para que non separada. Poden estar... Non, digo que vamos a ir unha desde cerca de onde está a baleira para ver se ora hai algo onde que fallemos, porque pode estar xuntas, pero é o menos probable. Entón, Entre a 5 e a 7, queredes, non? A 5, verdad? A 5. A 5. Sí. A 5? Sí. Número 5. Porque mal será que a 5 estea a baleira, non? Como había unha baleira ao lado. Pode estar baleira igual. Antes categoría. Ou moita festa ou Polonia. E deixamos fútbol galego, universidade, arquitectura... Tu arquitectura? Como vai? Pregúntaslle ao teu amigo que futuro arquitecto, non sei como se ve el. Roberto, este en arquitectura? En principio debería ir ben, pero a saber. No, mire, eso vámoslo cortar. Ahora, di en plan. Vamos a preguntar, e tú di en plan. De maravilla, de maravilla. Os pais venten a casa, quedan máis contentos, non? Esto arreglámoslo así. Bueno, Roberto, de arquitectura, ¿qué tal? ¿Veste fuerte? Arquitectura, perito. Ahí estamos, ahí estamos. Fino ahí, fino ahí. Bueno, hombre. En vez de perita, perito. Quedou moito mellor. Cal marcamos? A ver, podemos coller unha que se vivamos bastante ben para asegurar o comodín. Entón, ou arquitectura, ou universidade, ou fútbol galego. Ainda que en teoría que xa era máis fácil para o final. Polonia non temos nin idea. E de festas saímos, pero tampouco temos idea de que poden Pois preguntar. collemos universidade. A universidade. Universidade. Sí, universidade. Sí, eso temos que saber. A Universidade uniuvos, a ver se nos dá sorte. Marcámolo. Imos ver. O grao con máis alumnos da Universidade da Coruña é Administración e Dirección de Empresas. Será certo ou será falso? Isto tiña que sabela eu, Pois ni idea. O grao con máis alumnos da Universidade da Coruña... Debería sabela, non? A ver... Mira que Informática... arquitectura só hai na Coruña, en todo Galicia. É única de Coruña. Arquitectura de descarta xa. Lede ben, lede ben. O grao con máis alumnos da Universidade da Dentro Coruña... da Universidade da Coruña, a que máis ten é o Económicas, o ADE ou a Informática. Dentro da Coruña, preguntamos, dentro da Galicia. O ADE ou Informática. E ti, Javi, estás metido nesto, non?
Un cuatrimestre sí e outro non. Estás entre Dereito e ADE, deberíalo saber. A ver, en ADE entran 240 cada ano, máis os 60 do duplo grau. En informática... En informática son... Eu creo que son 100 moi largos, para non chegar a 200. Pois non sei. Oye, unha pregunta, cando chega ao xoves é así festa ou un agosto de económicas ou tal, onde hai máis festa? Que facultad así move máis jarana? A de informática, desde logo, non. A de informática, non? A de informática, non. Seguimos poñendo esa fama aos informáticos, cachina máis. Sí. Boa xente, boa xente. Claro que sí, por suposto. Hai máis cachondeo entonces en ADE ou noutras? O en magisterio. Magisterio? Sí. En Inés tamén bastante. Xa me dá amigo, eso non cambiou, ves? Magisterio, enfermería eran as festas cotitadas, non? INEF. Claro, claro. A ver. Está ben. Dentro dos alumnos do grado de ADE tamén se contan os do duplo grado que teñen ADE tamén. Home, se queres chamo a universidade e pregunto yo, contamos os do duplo grado, que eu non sei, hai preguntas que non teño ni idea. Cal ten máis matriculados? Sí, ADE. ADE Para aquí, ou o resto? Sabes o que pasa? En informática repiten moitísimo. Ah, cuidado, eso conta, eso conta. Sabes, quero dicir, a media de informática sacan en 8 anos a carreira, e ADE, pois, en menos. Marcar temos que marcar. O que vos queirades. Vamos a certo. Vale, certo. Vamos a certo. Certo. Seguro, porque a arquitectura non é unha carreira que a xente repita moito e que se queden ali moito tempo tampouco. No, tampouco, no. Fana fácil. A primeira, sí, todos. Pero non cumplen as prazas. Sí, non cubren as prazas. No. A xente desanímase moito na mitad da carreira, Sí. ou que? Bueno, xa non se matriculan moito, só non cumplen as plazas. Xa non se matriculan moito. No, non lles debe gustar o tema, entonces Pois non teño Non nada sei. claro, non hai que marcar. Algo hai que marcar. Seguro tampouco sabemos, damoslle aí acerto e xa está. Non sei, pensad, de facultade máis grande que haxa, non sei, É que, sabes facede vos nosos cálculos. En económicas, moita xente matricula en empresariais, en economía, non se matricula en nada. É un dato, pero temos que ir marcando. O que vos queirades. Eu digo certo. Veña, certo. Certo. Despois de tantas voltas, deciden finalmente marcar, non, falso non era, non? Certo. Que a veces coito mal, certo, mellor que falso, entón. Sí, certo, certo. Pois certo. Se queredes marcar certo, marcamos certo. Porque pode ser certo. Pero era falso nesta ocasión. Era enxeñería informática. Como vos ben sabíades. Andan nos 1100 alumnos, a de ten menos. Empresas non chega aos 900. Así que mala sorte, sobre todo porque tiñamos 5.000 eurazos na banca. E alaba aí todo canto María fiou. Tiñamos o comodín do Radio Xe na punta das mans. Que había no número 5? Estaba a leira, polo menos. Pois non. Non. Este fallo vai nos penalizar. Porque, home, de ter acertado, eu creo que con 500 xa amarraríades o comodín. Ou xogaríades un pouco máis. Non. Non xogaríades máis. E Roberto tampouco te animarías a xogar. No. Pois é unha pena porque creo que 1000 tamén os hai. Mil euriños. Abonda con 1000. Este número 5 traía mandanga, Atragantouse algo. Traía mandanga, xa estamos nos 2.000 euros, se ten 5.000 e que a máis grande. Estaba aí, boneca de 5.000 e boneca dos 10.000. Era a matruxa máis grande. Que mágoa. Que mágoa. Porque o que é a vida no ti verás, pasamos a ter o comodín do Radio Xe na man, a perdelo, quédanos o de consulta e de botar un ollo, e tamén se nos escapa a boneca dos 10.000. Pensemos no positivo. Intentaremos, na segunda parte do programa, evitar esa boneca baleira e, home, coller as 4 mellores bonecas. Non son tan grosas como os 10.000, pero son 4.500 euriños que para Polonia dan,
Para ir a Polonia dan. Dan para Polonia. E xa que nos escapou a boneca dos 10.000 e dos 5.000, polo menos o xamonciño, non? Polo menos, a ver. A ver, que supón un estudante ter un xamón, unha alegría ali, non? Eso queda de maravilla nas festas na casa, aí cortes e tal. Pouco dura, Pouco dura. Sí, Bueno, primeiro, elevalo. Pregunta do persoeiro. Verso coñecedes. Sona vos non vos sona? Eu creo que sí. Crees que sí? A quen crees que é, Roberto? Javi Maneiro. Javi Maneiro. Pois eu, sí señor, aí está. O cantante de Heredeiros da Cruz tamén canta agora pola súa conta. Preguntamos sobre Javi Maneiro. O cantante Javi Maneiro é coñecido como o fillo da Necha. Será certo ou será falso? Tú como a ves? Pois non o sei. Pero ele pode ser. Soname de que o teñan dito, pero non o sei certo. A nai non lla coñeces, claro, a Javi. No, eu xa tanto non... Algún concerto foste de Heredeiros? Sí. A Melide, fai sí. pouco. A Melide? Melide hai salsa ali, Sí, sí. Bastante ben. Sí, Melide coces. Eu creo que podemos poñer certo. Eu creo que sí. Así, peculiar para ele. Mas el... Eu creo que ten así o mote, por ser dun pueblo pequeno e tal. É moi mítico que lle poñan motes. E é moi fácil que sea certo. Igual Necha, como chaman a nai, pensas ti que pode ser por aí? Sí. Sí. Bueno, pues marcamos A ver, vamos a marcar certo. Certo, entón? Sí, sí. Dixeron certo. E espero que non se equivoquen, Javi, é falso ou é certo? Certo. É certo! Ben! O xamón, polo menos, gañámolo. Conta, conta. Son o fillo da Necha porque miña nai é Lola Necha, miña abuela era Lola Necha e, por conclusión, eu son o fillo da Necha. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. ...25 de xullo, Día de Galicia. Inda que non o crean, os payasos somos de xente moi seria. Cando dou a palabra, significa honradez, cumplir o dito... Vamos, as cousas que facían os dantes. Son Moncho Borrajo, e para min a palabra dada é o máis importante. Por eso eu confío en Enerxía Galega Máis. Hola a todos, estamos en la Feria Internacional de Muestras de Valladolid y tengo una sorpresa para todos vosotros. Voy a hacer las demostraciones de Master Copper en directo, así que acompañadme. EHS te presenta en exclusiva Master Copper, lo último en sartenes antiadherentes, hecha con partículas de cobre fundido y recubierto con Ceramic Tech. Mira cómo se desliza. Increíble, es como cocinar en el aire. Sí, la puedes meter al horno. Riquísima. Se desliza como la seda. Y sin aceite, nada se queda pegado. Se calienta en tan solo 10 segundos. Bueno, y ahora miren qué fácil. ¿Se acuerdan de lo del tomate que hacíamos con la sartén? Pues fíjense cómo desliza. No me digan que no es estupendo. Miren, es que es increíble. Fijaros cómo desliza. Bueno, esto yo quiero que lo vean porque es que parece increíble con lo que es el tomate, con lo que se pega. Fíjense, yo muchas veces me entretengo, digo, mira, lo pongo así porque me relaja. Y esto sí que quiero que lo veáis perfectamente porque es impresionante. Fijaros cómo desliza, no se queda pegado absolutamente nada. Haz una riquísima pizza al horno, tan sencillo como lo estás viendo. Y libre de PTFE y PFOA. Aguanta todo gracias a su cobre puro 100%. Jamás se raya, jamás se pega la comida.
Pues una pasada de sartén. No se pega nada, que se queda todo y tan limpito. Me parece un producto muy innovador, fantástico y para tener en casa. He quedado encantado de ver la demostración y me ha gustado. Me ha gustado. Pues le veía siempre por la televisión y siempre me impactaba cómo lo trabajaba, cómo hacía las cosas. Y ahora que lo he visto en persona, pues veo que es verdad, que es lo que dice la sartén es verdad. Y está súper barata, la verdad. Consigue Master Copper por tan solo 29,95 euros. Pero espera, si llamas ahora recibirás una segunda unidad totalmente gratis. ¿Sí? ¿Has oído bien? Un auténtico 2x1. Además, recibirás una fantástica guía de la dieta mediterránea. Una oferta inigualable para conseguir la mejor sartén del mundo. Hay tiempo que olvido, no consigo apagar los oídos. Algo fala dentro do intestino. Pone mi ansiedad, desperto dormido. En un sueño solo estoy poseído. Algo quiere forzar mi sentido, pero no estoy perdido. Viva una madrugada, eso me sale esta canción. No puedo sentir nada más que esta celebración. Un lugar que es aldea y es arte. Un rincón abierto a vistas y placeres infinitos. Donde el sabor tradicional de Asturias y la vanguardia de la alta cocina se fusionan en dos restaurantes mágicos. Pueblo Astur descubre 5 estrellas frente al Sueve. Tíñano todo para vivir unhas vacacións perfectas. Un escenario único. Mar. Montaña. Cos mellores actores protagonistas. Genial. Aclamada polos que xa a viron. Resultó ser mágico. La gente es increíble. Escrita e dirixida por ti. Galicia presenta o teu verán. Grazas. Galicia, tes que vivila. Today I don't feel like doing anything. Bien, vamos a levantar esto na segunda parte. Non sei. Collemos a 7. Que te parece a 7? Vale. 7 di Roberto. Estábamos antes entre a 5 e a 7. A 7 logo? Sí. Número 7. De categorías quedanos Polonia, fútbol galego, moita festa, identidade, arquitectura e medidas. A ver, as dúas últimas que máis sabemos, fútbol galego e arquitectura. Entón, agora, Polonia ou moita festa, da igual. Va, moita festa, collemos. Sí, moita festa. Collemos moita festa. Pois de festa imos. Pregunta. Un festón é unha festa que dura máis de 24 horas segundo a RAG. Certo ou falso? Ten moitas acepcións a palabra, seguro. Festón. Un festón. Ten moitas acepcións. Un festón. Nos decimos, cando seguimos o dicionario e buscamos festón, que pon? Dirá a RAG en plan, pois festa que dura máis de 24 horas. Ou non? Que é unha festa grande. Que non é o seu significado coloquial, seguro. Agora, que poñamos da RAG, pode ser. Pon segundo a RAG, respeto máximo sempre as decisións da Real Academia Galega por parte dos concursantes. Ben, moi ben. Home, que outra xente ría. Festeiros e festeiras, hainos, xa vos digo eu. Poden saber ou non deso. Saldo número 5. Non, pero a 5 non vamos a empregar. Ainda non, bueno, pois logo. Festón é unha festa que dura máis de 24 horas. Vos tedes estado en festas que duran máis de 24 horas? A festa non, pero non si. A festa acabarse, pero vos seguir. Está ben. Estades no tempo. Sí. Moi ben. A tope con la rabia, sí, señor.
Pois xa diredes vos, se marcamos certo ou marcamos falso. Eu diría que falso. Porque certo podría ser festival ou algo así, que sí que duran 24 horas. Pero un festón, eu creo que non. E tú como ves máis un festón? Unha festiña grande? Non, unha festa que houve moita xente, moito público... Vai, pois ben. Vai a Panorama, por exemplo, como do americano, que aí xa sempre leva xente. Sí. Bueno. Ou da París, que non se celen tampouco, non é que se non empece a chirrar estas todas non acabamos. Que marcamos? Falso. Falso, logo. Falso, entón? Sí. Dixeron falso. Non será certo. Pois é falso, sí señor. Non ten nada que ver cunha festa. Un festón é unha especie de adorno, unha especie de adobío, pero non ten que ver cas festas, así que, moi ben, era falso, matruxa número 7 que gañamos, que veña cargadiña. Apertamos? Aí ti que tuve mala sorte.